o recortes de camas da Consellería de Sanidade. De todos os días, grande parte do persoal vai ser desubicado do seu lugar de traballo. De todos os días, pode que estemos a enfermar por enriba das nosas posibilidades, segundo a Consellería. Sin embargo, dentro dos días, milleiros de profesionais sanitarios seguirán parados e paradas nas súas casas sen ningún contrato de traballo, nin tan sequera contrato de traballo temporal. E isto é así porque unha vez máis a Xunta decidiu obviar os reclamos das sanitarias e sanitarios dos doentes e das doentes e da evidencia da espera e da evidencia dos ingresos e pechar camas no verán, batindo o récord de peche por cuarto ano consecutivo. 588 pecharon en 2010, 670 en 2011, 787 en 2012, 900 en 2013 e agora 1095 camas pechadas, case o doble que fai 4 anos. Esa é a súa maneira de xestionar a nosa sanidade, pechando camas que desgraciadamente fan falla. E fan falla a pesar dos argumentos falaces do Partido Popular que seguramente vostede pretende empregar na súa quenda. Imagino así, porque o levan defendendo pois dende que empezamos a debatir este tema. Falaces porque falan da cirurxía, din que agora fanse máis cirurxías ambulatorias, pero a realidade é que para todo tipo de cirurxías as listas de espera continúan en ascenso. E a realidade é que as listas de espera non só levan aumentando dende 2009, senón que en contra do que pretende vender o Sergas, as listas de espera cirúrxica aumentan de media até un 21% nos meses de verán. Pero vostedes siguen obviando esas listas de espera, siguen escondendo as listas de espera non estruturais, esas mesmas que o señor Feijóo reclamaba ao bipartito, dicindo que eran un buraco negro e unha manipulación dos datos, esas que agora vostedes, no goberno, continúan negándose a facilitar, e esas as que mandan as persoas que se negan a operarse nas privadas. Esas nas que Povisa segue sendo o líder que non para de aumentar e vostedes acaban de regalarlles 10 anos de cartos públicos a cambio de nada, a cambio de seguir sen asumir as sentenzas en materia laboral, a cambio de seguir recortando persoal, a cambio de seguir aumentando as listas de espera, vostedes asinan para cederles parte do orzamento público sanitario durante 10 anos máis. Eses son vostedes, sempre beneficiando as empresas privadas. Por lo tanto, as listas de espera medran en verán, xusto cando se pechan as camas. Pero é que ademais din vostedes que hai patoloxías estacionais referíndose a infeccións e problemas respiratorios. O que non din é que tamén hai patoloxías de verán, problemas respiratorios que se acentúan, por exemplo, coas ondas de calor. E hai poboacións tamén que aumentan durante os meses de verán e, sobre todo, a xente segue enfermando e a mostra son as saturacións de urxencias que se suceden nos meses tamén de verán. A sufrimos en o ano 2013 a pesar das súas camas pechadas. E con este panorama, tendo en conta que o pasado ano sufrimos eses colapsos no verán, é temerario que agora vostedes non só sigan pechando camas, senón que volten a aumentar o récord de camas pechadas. Por iso, queremos saber que razóns aduce a Consellería para este elevado peche de camas. E non queremos argumentarios, por favor, queremos realidad. E as urxencias non se colapsan só pola xente que hai para ver e para diagnosticar. Colapsanse como sucedeu o pasado ano e como continúa sucedendo, non só nin en inverno nin en verán, acotío, porque hai pacientes agardando por cama para seren ingresados e ingresadas. Persoas acumuladas en pasillos, camillas e cadeiras de rodas. O panorama que xa coñecemos todos e todos e que siguen sufrindo os doentes do Servizo Galego de Saúde. E ante iso, argumentario. E ademais, argumentario do máis desprezable. O que tivemos que oírlle ao señor Feijóo cando dixo que o pasado ano, co accidente da Engrois, abríronse as plantas pechadas. E que só fastidiaría por non dicir outra cousa, o último xa sería que tampouco se atendese a xente, cando o persoal sanitario, obviamente, estábamos a disposición de sermos chamadas e chamados, como é lógico, porque somos humanos e porque somos profesionais. Empregar isto como exemplo ou como excusa é simplemente desprezar. Pero, por sorte, non acontecen traxerias desta índole a miúdo. E os colapsos e as necesidades de camas non chegan de centos por golpe,
Sen embargo, si hai, e tamén en verán, pacientes agardando cama nas urxencias, sen cama e con plantas pechadas. Eu vivín no traballo e continúa sucedendo. E cando pasa iso, cando fai falla unha cama, dúas, tres, e non hai altas para dar, señora Mosquera, verdade que non se abre unha planta completa. O que se fai é desviar as persoas, os doentes, a centros privados e concertados. Iso é o que se fai e iso é o que van a seguir facendo este ano. Por iso, hoxe tamén a interpelo aquí para que conteste se lle parece normal que entre os colapsos vividos nas urxencias este ano volten pechar camas e incrementen o seu número. E tamén quero que me responda de efectuarse un colapso, cal é o plan que van a seguir nos hospitais do Servizo Galego de Saúde cando teñamos esa persoa doente, eses dous, eses tres pacientes en cama, van a abrir unha planta ou van continuar trasladando os pacientes a privadas como fan sempre? Ou, pola contra, o que van facer é manteros ingresados nun pasillo, nunha camilla? É unha desvergoña. E o que pasa é que, por desgraza, non só pechan camas hospitalarias, señora Mosquera, pechan tamén vostedes consultas de primaria e de especializada. Pechan como se xente en verán non enfermase, como se as persoas que estamos agardando cita de algunha especialidade non nos contase ese tempo. A realidade é que tamén iso está a aumentar as listas de espera nas consultas de especializada, porque grande parte das vacacións non se cubren, e tampouco para algunhas probas diagnósticas. E en primaria, hai días que non te atenden simplemente porque teu médico ou a túa médica está de vacacións, é o seu dereito, pero non cubren a súa praza e tes que ir outro día a que te adxudiquen outro profesional. E mentre isto acontece, mentre van desmontando a sanidade pública, mentre aumentan as listas de espera e os contratos coas privadas, o persoal fixo se lle move dun lado para outro, incluso de primaria ao hospital, cal é unha barbaridade, para cubrir as vacacións dos compañeiros. Cárganse vostedes os dereitos laborais e cárganse a calidade asistencial. Por unha banda, obrigando o persoal a atender pacientes de patoloxías as que non son as que tratan a miúdo, e por outra banda, mesturando diferentes patoloxías e diferentes servizos e plantas. O cal orixina tamén problemas de organización todos os anos, e cantas máis camas se pechen, peor será o problema. Máis mestura de pacientes distintos nas unidades e, polo tanto, máis persoal tendo que moverse do hospital en diante. Pero, ademais, visto, o que se nela tamén é un incremento de paro no persoal sanitario eventual. Díxeno outro día en comisión. Levamos toda a vida traballando en precario, con contratos por horas, con contratos por días e, como moito, por contratos, si te sorte, de algún mes ou de algúns meses. O meu contrato de duración determinada máis longo, señora conselleira, foi de 3 meses e non fai un ano, nin 2 anos, nin 3 anos que rematei a miña carreira. Pero é que agora as compañeras e compañeros non teñen nin iso, porque se as únicas oportunidades de traballar que tiña moita xente eran no verán e algunha semana no Nadal, agora nin iso, señora conselleira. A precariedade máis absoluta, e mentre vostedes pagan anuncios no xornal para autopublicitarse, como fixeron coas urxencias do Hospital de Coruña, as baixas e os permisos non se cubren. En as propias urxencias hai o mesmo ou menos persoal do que había. Moito anuncio, pero o persoal non aumentou. Pero ainda teñen a cara de dicir, como dixo ou como fixo o señor Rubial na comisión da semana pasada, que a porcentaxe de ocupación global das camas estaba en torno ao 77-75%. Que vai a él ou vai a vostede as urxencias, a dicirlle a xente que está agardando por unha cama tirada nun pasillo, que hai un 25% de camas baleiras. Explíquenlle por que se fan entón traslados ás privadas e ás concertadas. Explíquenlles por que entón sigue existindo lista de espera cirúrxica. Explíquen por que con estas listas de espera a xente, con xente agardando camas, con listas de espera nas consultas, con xente que quere traballar, non se cubren as vacacións e os permisos. O se interpela tamén para que nos diga o número de persoal das diferentes áreas de xestión que vai disfrutar das súas vacacións en período estival e cantas desas vacacións vanse cubrir con persoal eventual. É preciso
que é o que se está a facer correctamente e que non. Exíxolle a vostede que cumpla con súa responsabilidade e hoxe responda nesta sesión que é de control.